Bos días a todos e a todas. Imos dar comezo ao pleno extraordinario do 13 de novembro de 2024. Teremos 3 puntos na orde do día. O primeiro deles é o expediente de modificación de crédito 44/2024 na modalidade de suplemento de crédito financiado con maiores ingresos efectivamente recadados. Informa a secretaria. A Comisión Informativa Especial de Contas, en sesión extraordinaria celebrada o día 7 de novembro de 2024, no punto da orde do día referente a expediente de modificación de créditos número 44/2024, na modalidade de suplemento de crédito financiado con maiores ingresos efectivamente recadados, ditaminou favorablemente con 3 votos a favor dos representantes do Partido Popular, ningún voto en contra e 4 abstencións dos representantes do PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, o dictame que se lê literalmente. Visto o expediente relativo á aprobación do expediente de modificación de créditos número 44/2024 do orzamento en vigor na modalidade de suplemento de crédito con cargo a maiores ingresos efectivamente recadados que consta de providencia de alcaldía, memoria de alcaldía, informe de secretaría e intervención, tendo en conta que existen ingresos a maiores efectivamente recadados no concepto de orzamento de ingresos 420.00, participación tributos do Estado, derivadas da liquidación definitiva da participación das entidades locais nos tributos do Estado do exercicio 2022, remitida pola Secretaría Xeral de Financiación Autonómica e Local por importe de 140.461,84 euros, segundo comunicación con registro de entrada 1739 de 30 de xullo de 2024 e ingreso efectuado na conta bancaria do Concello de Cabanas en data 8 de agosto. Visto que as contías consignadas no orzamento 2024 resultan insuficientes para atender o gasto relativo ás achegas municipais e ás obrigas que a continuación se relacionan, incremento das partidas de suministro de enerxía eléctrica nas diferentes áreas de gasto que a continuación se detallan, visto o que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable e que procede a súa aprobación inicial polo Pleno, de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 22.2e da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 44/2024 na modalidade de suplemento de crédito por un importe global de 140.461,84 euros que se financia con cargo a maiores ingresos efectivamente recadados conforme o detalle de partidas que se inclúen. Segundo, de conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncio no BOP. Terceiro, o expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobado no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presenten. Ben, este xa foi un punto tratado na comisión. Non sei se alguén tamén desese engadir algo máis. Señor Ladra, por favor. Muchas gracias, buen día a todos y a todas. Bueno, ya lo comentaron mis compañeros en la comisión, pero bueno, nos gustaría también recalcarlo, que este concello pues, va a destinar más de 140.000 euros adicionales de gastos a cubrir gastos de energía, ¿no? Una falta de previsión en los presupuestos por falta de ellos, principalmente. Bueno, según sus propias palabras, usted debería ser un alcalde no válido para este concello y que no se lo merecen los vecinos y vecinas de Cabanas, al igual que cuando yo estaba gobernando y prorrogué los presupuestos 6 meses hasta que salí de mi mandato, a mí se me criticó muchísimo y mucho por no tener los presupuestos aprobados. Usted, que lleva un año sin presupuestos, no quiero imaginar yo lo que debe de estar usted pensando de sí mismo. Poco más que debería de dimitir. Porque no es lo que pensaba usted de mí. Pero bueno, para que usted vea que criticar, al final todo lo que escupe le viene de cara. En definitiva, está demostrando que es un gobierno incapaz, porque es verdad que lleva un año entero sin capaz de poder negociar unos presupuestos. Y a estos puntos que llevamos hoy, principalmente el punto 1 y punto número 2, demuestran la incapacidad económica que usted tiene para llevar a cabo los presupuestos y para pactarlos con la oposición. En este caso nos viene esta gran cantidad de dinero que podría venir muy bien para muchos otros servicios o para muchas infraestructuras, mejoras de dotaciones y en cambio pues lo tenemos que gastar en energía eléctrica, ¿no? Evidentemente, pues a día de hoy la energía eléctrica es un bien casi de lujo,
pero no estamos viendo tampoco por parte del gobierno municipal que esté tomando medidas para eficiencias energéticas o para ahorros energéticos. Así que bueno, ya no solamente presupuestariamente, sino que en gestión también demuestra una incapacidad total y absoluta. Moitas grazas, señor Varela. Moi bo día a todas e todos. Ben, nós, como xa comentamos a semana pasada durante a comisión, esta proposta de modificación de créditos que nos propoñen para cubrir os gastos da enerxía eléctrica a través de ingresos extraordinarios, o que evidencia é unha total falta de previsión orzamentaria por parte do goberno que vostede preside. Como dicía o compañeiro do Partido Socialista, xa non nos valen as desculpas, xa non hai herdanzas recibidas das que tanto abusan, non? Teñen unha prórroga do seu do orzamento que vostede aprobou en solitario. Un orzamento que, como xa lle dixéramos, é inaprobable e que agora teñen prorrogado porque foron incapaces de traer a este pleno un orzamento aprobable neste 2024, entón teñen o seu orzamento. E o que estamos vendo. E este tipo de gastos de enerxía eléctrica predecibles, recorrentes, deberían estar incluídos nun orzamento que debería ter un concello, evitando esta necesidade, esta irresponsabilidade de ter que modificar créditos con cartos que ademais aparecen, non? E, por outra banda, aínda que os ingresos que se recadan podan, efectivamente, permitir ese suplemento de crédito, sería conveniente que pensaran se hai outros proxectos que precisan de financiamento urxente neste Concello, que, como xa lles dixen na comisión, sabemos todas aquí que os hai, non? Con todo isto, malia todo, pois, desde o BNG terémonos para salvar a veciñanza de Cabanas de ter que quedar oscuras pola súa irresponsabilidade, pola súa incapacidade de estar á fronte dun concello. Señor Pesardiño. Sí, bo día a todos e a todas. Temos aquí, pois, algo que nos explica, que se debería de explicar, polo menos. Entendemos que os veciños merecen explicacións cando ven un punto do orde do día ao pleno, polo menos saber de que están falando ou que estamos falando. O Estado, pois, achega un ingreso pendente de anos anteriores de 140.461 euros. Ese ingreso que o Estado no seu momento pois non realizou, faino precisamente neste ano, e o goberno local pois decide propoñerlle ao pleno como se destinan a eses cartos extraordinarios que chegan directamente, non? Son cartos que, en principio, son dos veciños e veciñas de Cabanas que pagan o Estado, en calquera caso, e o Estado despois devolveos a través destas transferencias. A partir dunhos cálculos, unhas fórmulas, etc. E o goberno local, neste caso, en minoría, ten un orzamento prorrogado do ano 2023 que decidiu aprobar pola súa conta de risco, evidentemente, cos acordos que estimou pertinentes, dicindo que era o orzamento que eles querían. Se o aproban, evidentemente, están de acordo coas previsións dese orzamento. E máis de un ano despois, uns meses despois, hai que facer unha modificación de crédito dun orzamento prorrogado porque o goberno actual non foi capaz de chegar a acordo coa oposición para elaborar un novo orzamento. Porque resulta que din por aí que son os que teñen os votos, din que teñen todo, porque despois chegan aquí e non negocian, ou mellor dito, non lles interesa negociar. máis fácil esa posición. Entendemos que esa posición é a súa dende que entraron aquí. A ver como facemos de trileros para a ver como imos enganando a todo o mundo todo o tempo ata que se lles acaba o combustible. En este caso, ata que se lles acabou ou acabaron os cartos para pagar a luz. 140.000 euros 461,84 céntimos destinados exclusivamente a pagar enerxía eléctrica. Como ben comentaba o compañeiro do BNG,
efectivamente vanlle dar a... Bueno, se non pagamos isto, evidentemente podemos quedar sin luz, podennos cortar a luz, ainda que non sería o habitual. En calquera caso, pues, habría que facer un recoñecemento extrajudicial de créditos, bueno, etcétera, etcétera, unha serie de problemas que complican bastante a xestión. Nos na comisión explicamos suficientemente cales eran as causas de que e a gravidade de que todos estes cartos que veñen do Estado neste momento vayan destinados exclusivamente a un gasto corrente. É dicir, non hai posibilidade de mellora das infraestructuras, que están feitas un desastre. Falando de enerxía eléctrica, pois o camiño que vai de Santa Cruz a La Larxe, a Teloi e todo por aí, bueno, estaba apagado o outro día, estaban as luces apagadas, non funcionaba. Claro, cando todos os cartos van para pagar 140.000 euros en enerxía eléctrica ás comercializadoras, non hai un céntimo para mellorar as infraestructuras, que están caendo. Eu dei unha explicación de por que pasaba isto. Parece que non lle gustou, entendo eu, polo que vin onte na prensa. Parece que non lle gusta, que a culpa é dos veciños. Miren, a culpa é de quen goberna mal e de que non asume as súas responsabilidades. Temos claro que todos estes cartos van para a enerxía eléctrica despois de anunciarnos 1 e 20 veces de que ian mellorar facendo un concurso único, que ian gastar menos, non sei que, bueno, iban a forrar non sei canto, e ao final acabamos gastando pois bastante máis. Todos os anos incrementamos os gastos de enerxía eléctrica, todos. Porque cal é a explicación? Pois unha aposta por un determinado modelo de infraestructuras que se dedicou a instalar bombeos en todos os sitios que poideron e máis, incluso sitios onde non eran necesarios eses bombeos. Por qué? Pois porque cambiaron incluso unha planificación anterior que evitaba bombeos, porque non lles gustaba, en resumidas contas. Pero iso foi unha decisión, no seu momento, do Partido Popular, que a día de hoxe seguen sen asumir. Pero as consecuencias estámoslas sufrindo os veciños e veciñas, estámoslas sufrindo tamén agora con este pleno que temos que facer, e son unha serie de decisións que tomou, neste caso tamén, o Partido Popular de maneira unilateral, pois aquí están. De feito, xusto despois de que falamos na comisión, vostede asinou un decreto para contratar a reparación dun bombeo que nunca funcionou. Nunca funcionou. Que foi onde o Partido Popular gastou 1.400.000 euros para bombear a auga que supostamente tiña que chegar de Pontedeume ao depósito da Pedra do Couto. Simplemente para facer unha proba de saber se o depósito era estanco. Co chiste de que nos din que por aquel camiño que sobe por ali arriba, despois de facer un depósito en condicións grande, potente, por ali pasaron camións de todo tipo de tonelaxe, agora resulta que non poden subir as cisternas por ese camiño. De verdade, facer infraestructuras como teñen feito é que xa non hai nada máis que explicar con vostedes, pero nada máis. Fan un depósito no medio monte e néganselles a levarlles as cisternas ali de auga. Eu estou non sorprendido, non, cada día é máis sorpresivo o que fixeron neste concello, o que están a facer e o que non se pode xustificar con vostedes de ninguna maneira. Entón, aí teñen o que vostedes cociñaron e que os veciños temos que sufrir. Moitas grazas. Señor Pesaldiña, se vostede non desexa manter ou arranxar os depósitos de Pedra do Couto, pois dígao claramente. Desexa que votemos a perder esa infraestructura. Eu non a fixen, pero eu estou aquí e non quero que se perda precisamente todos eses cartos que vostede di que se gastaron ali. Eu penso, igual hoxe eu non a facía, ou igual sí, pero unha vez que está feita, penso que non é responsable botala a perder. E, polo tanto, considero que debemos, como mínimo, mantela. Pero se vostede non o considera e prefire que a infraestructura se perda con todos eses cartos que se meteron ali, pois dígao claramente. Eu non penso así. Eu penso que hoxe, quizás, as cousas poderían facerse de outra maneira.
pero como xa están feitas, e como ás veces a situación xa lle ven dada de anterioridade, pois ten que adaptarse. E como esa infraestructura xa está ali, eu considero unha irresponsabilidade que despois de todos eses cartos que custou, se bota a perder. En canto ás cisternas, ben, vostede fixo esa suxerencia nun dos plenos, penso recordar que foi en xullo. Eu lle transmito que eu o consultei, porque ante as suxerencias que vostedes din, eu tomo nota, eu tamén consulto, e indícanme que o de traer cisternas ali non era viable porque non poderían chegar ata ali. É o que me din, eu condutor de cisternas non son. Tamén me extraña, pero é o que hai. Porque logo, ademais, levar as cisternas non implica que as bombas non se tiveran que manter. As bombas igual tamén había que facerlles algo. E, polo tanto, tamén habería que mantelas. Entón, a lo mellor, tiñamos que gastar en cisternas e logo tamén en bombeos. Polo tanto, quizás quedaba con máis aforro así desta maneira. Como vostedes saberán, a electricidade sube e, polo tanto, con orzamentos e sen eles, estes cartos iban a ir para a electricidade. Xa foran dun orzamento actualizado no 2024 ou xa fora con un orzamento do outro ano prorrogado. Os cartos da electricidade que se ían ter que pagar na electricidade este ano ían a ser os mesmos, con orzamento ou sen orzamento. A única diferencia é que os temos que poñer a maiores porque no orzamento non estaban contemplados no prorrogado do ano anterior, pero os cartos ían ser iguales, ían ser os mesmos. Eu comparto con algún de vostedes, e de feito xa o dixen así, o problema de ter tanto gasto corrente no Concello, que precisamente eu pois tampouco estou contento con destinar 140.000 euros que achega ao Estado a gasto corrente. A min tampouco me gusta e tampouco me parece que sexa o ideal cando hai outras infraestructuras que manter. Estou completamente de acordo con vostedes. A cuestión aquí é que facemos para arranxalo. Xa lles dixen na comisión que nós fomos dando pasiños para intentar reducir o gasto corrente. Suficiente? Evidentemente que non. Reducir ou axustar o precio do seguro médico da Deslas é un anaco. Non é suficiente, pero é un anaco. Axustar o mantemento dos ascensores é outro anaco. Suprimir certas liñas da operadora de telefonía que ten o Concello que estaban sen uso ou dispositivos que había en algún televisor pola parte de atrás para proxectar imaxes e vídeos que non estaban a usarse, suprimen diñeiro. É moito diñeiro? Evidentemente que non, pero vaise facendo. Se un axusta en telefonía, se un axusta en seguros, se un axusta en gasolina, pois evidentemente algo acabará de notarse. Outras das que fixemos foi, por exemplo, pois xa o tivemos aquí comentado, cando cambiamos o provedor de gasóleos do Concello, cun aforro de 1.000 euros o ano pasado, ou agora mesmo pois, que estamos indo aos combustibles dos vehículos noutro sitio que ten un precio máis axustado. Non é suficiente, xa sei que non é suficiente, pero é algo, e todo axuda. Todo axuda. Tamén falamos na comisión de que os precios da electricidade, a partir de abril do vindeiro ano, será cando estaremos en condicións de poder licitalos de novo ou buscar eses precios máis competitivos na época. Todos somos coñecedores que nos últimos meses e nos últimos anos os precios da electricidade oscilaron moito. Evidentemente oscilaron á alza debido pois, a unha serie de cuestións xeopolíticas internacionais que a nos pois, escápasenos do noso control, pero en calquera caso nos pagamos o precio da electricidade moito máis alto do que estaba anteriormente. E isto motiva isto. Pero o precio da electricidade tamén oscila nos últimos meses e concretamente no mes de setembro o precio total da electricidade que pagamos no Concello de Cabanas estaba alrededor de 14-15.000 euros na totalidade solo no mes de setembro. Non foi así nos últimos meses e sobre todo a principios de ano, onde o precio da electricidade estaba moito máis alta. Pero o precio da electricidade oscila tanto para arriba como para baixo e últimamente pois, estivo oscilando para arriba. Será en abril, en todo caso, cando estaremos en condicións de volver a licitar a electricidade e buscar un precio competitivo que rebaixe isto. Será suficiente? Evidentemente que tampouco, teremos que seguir facendo máis cousas. E o señor Ladra, que facía referencia pois, ás veces de cando nos criticábamos, pois unha das cousas que no momento votamos en falta, que eu o dixen en algún momento,
é a sustitución ou a continuación da sustitución do alumeado público por LED. Noutros concellos da Bisbarra, o LED, o tipo de alumeado que vai por LED, está ampliamente implantado. No Concello de Cabanas non temos esa porcentaxe de LED, e o digo en base aos datos que fixo un estudo da Deputación da Coruña facendo análisis de todo o sistema de alumeado público de Cabanas, no cal indica que o LED o temos moi localizado nalgúnas zonas pequeniñas e no paseo marítimo no Piñeiral da Madalena. Temos que seguir avanzando en colocar LED. E eu penso que as subvencións que veñan deben de ir encamiñadas a ese sentido, porque a factura afórrase e moito. O ano pasado, soamente en alumeado público, gastouse 180.000 euros, soamente en bombillas. Evidentemente temos que seguir mellorando, pero iso que aínda non hai a implantación non significa que non o estemos mirando, que non estemos pensando por que zona podemos empezar, ou que non estemos estudando que tipo de subvencións ou axuda podemos analizar ou usar para facer o cambio. Tamén estivemos a ver os bombeos, porque hai varios bombeos que agora mesmo están non anticuados, pero que están funcionando, e parece ser que en algún bombeo, facéndolle algún tipo de modificación ao propio bombeo, sen ter que cambiar a súa totalidade nin unha parte importante do mesmo, poden reducir a electricidade dese bombeo en base ás revolucións que fai o bombeo por minuto en base ás necesidades. Pois iso tamén estamos preguntando para facelo e para intentar que os bombeos reduzcan o consumo de electricidade. Neso estamos, e neso queremos facelo. Aínda non puidemos chegar a ter a solución presentada, pero non significa que non o estemos a facer. Por suposto que o estamos a facer. E, cando sexa o día, pois a mí tamén gustaríame presentar a idea e ver que ideas e que opcións hai. Respecto aos bombeos, por último, que decía o señor Pérez Sardiña, eu, evidentemente, nos sitios nos que non fai falta bombeo, son o primeiro que non quero bombeo. Sempre é mellor a tubería sen o bombeo. Pero tamén sei que hai certos sitios onde non queda máis remedio que poñer o bombeo. E nese caso, se para que un veciño ou veciña teña os servicios básicos de saneamento ten que haber un bombeo, eu, polo de pronto estudo, e se pode ser, pois sempre tentarei darlle os servicios básicos a esa casa que para algo son servicios básicos. Señor Lada. Señor Varela. Bueno, pues estaba aí intentando consultar cantas bombillas podríamos mercar con 180.000 euros, porque parece me quedaría para poñer moitas luces incluso a este goberno. O que me gustaría saber é facerlle dúas preguntas moi claras. Que faría vostede se non tuvera este ingreso extraordinario? De onde iba a sacar os cartos para pagar a luz? E a outra pregunta e tamén, o sea, que fixo vostede para... Sí. E, mira, digolle exactamente, perdón, que estaba facendo o cálculo. 180.000 euros son 20.000 bombillas. Cambiaron 20.000 bombillas o ano pasado? Esa é unha das preguntas. Gostaríame facelo. A segunda pregunta, que fixo vostede para forrar en luz este ano? Porque o informe da FAEPAC a que facía referencia ven do momento do cambio de goberno, porque máis foi cando foi entregado ese informe, ese estudo, que lle foi presentado según entrou vostede no Executivo, hai ano e medio, prácticamente. Que fixo vostede en base a ese estudo para o forro do Concello de Luz? Porque leva ano e medio gobernando. Entón, respóndame esas tres preguntas, se pode. De onde iba a sacar os cartos? Que fixo vostede para mellorar a eficiencia enerxética? E se realmente cambiaron 20.000 bombillas no ano pasado? Señor Pesardeña. Ben, pois, razón do que di, efectivamente, vostede se ten que manter un negocio ruinoso, vostede deixa o caer a cachos, polo que se ve. É o que nos está dicindo aquí. Eu resumo. O sea, hai que reparar as bombas que nunca funcionaron. Estamos falando dunhas bombas instaladas polo Partido Popular do que vostede non se fai cargo
como representante do Partido Popular, que é unha aposta do Partido Popular, é unha infraestructura do Partido Popular, o seu momento, pois ir a resolver os problemas de abastecemento a Laraxe. A día de hoxe, en Laraxe, non hai auga que saibamos desde o 2011, desde a campaña do 2011, que anunciaron que darían auga. Bueno, está ben. Está ben que vostede intente resolver ese problema, pero non tomándonos o pelo. Non tomándonos o pelo. Cando lle dixen das cisternas, evidentemente, era para descubrir unha evidencia da infraestructura que construíron, que a fixeron sen ningún tipo de garantía de que funcionase algún día. E agora seguen insistindo no mesmo erro. Vai reparar unhas bombas que neste momento están dependendo da obra da ponte e a obra da ponte parada, pese a que a vostedes xa dixeron que empezaba a traballar no mes de setembro. Iso dixeron nun pleno que non facía falta, non sei que non sei canto. Se non hai suministración do Concello do lado, que tamén lle dixen que estaba por escrito que ese Concello non lle chega a auga que ten para desenvolver o seu plan xeral, non sei onde van buscar. É dicir, unha infraestructura feita no seu momento para nutrirse de Pontedeume ten un plan xeral dicindo que non lle chega a auga, e vostedes meteronse nese calexón sen saída, porque se meteron vostedes. E podeme dicir, no, que en Pontedeume xa están facendo unhas obras, pero que están facendo que? Se Pontedeume ten un convenio con Miño para darlle auga a toda a urbanización de Costa Nácaro, non sei como lle chaman aí. É dicir, a ver, a quen lle queren tomar o pelo? A esta corporación podenlle facer, podenlle tomar os veciños, podenlle facer a moitas cousas. Dime vostede a sustitución das luces LED. Miren, a cantinela das luces LED xa escoitei cando o Partido Popular, que tamén gobernaba en coalición naquel momento, coa agrupación de electores, aprobou un proxecto de medio millón de euros aproximadamente, que cambiaron todas as luces LED da praia. E daquela, iban a forrar, aquilo era o maná. Resulta que prácticamente non había que iban pasar as facturas a cero. A evidencia non é que lles dea un mocazo contra un muro, é que caen continuamente nas súas propias mentiras. Pero continuamente. Sustitución de medio millón, ou seja, todas as luces LED do paseo marítimo son agora mesmo. O problema non son as luces, señor alcalde, o problema son os bombeos. É o que mesmo que pasa nas casas. O problema de consumo das casas non son as luces, son a lavadora, as planchas, os fornos, todas as resistencias, que son, todos os que son motores. Eses son os de maior consumo sempre. Estáme dicindo vostede a min que non é consciente de que había un proxecto para resolver a cuestión de saneamento en toda a bacía do río Castro, do chao da aldea para baixo, sen bombeo, aprobado por este pleno. E o Partido Popular puxo un bombeo na costa. Anulou o que había antes para poñer un bombeo na costa. Es que lle diga máis? Dígolle máis. No da Veiga, igual, outro bombeo máis. E non era a solución técnica esa, que estaba previamente establecida. A ver, sei perfectamente do que falo e sei con quen estou falando tamén, que é, pois iso, o seu mentor sabe perfectamente estes problemas, coñéceos, E vostede está insistindo nos mesmos erros que o seu mentor. 15.000 euros para reparar o bombeo do Peteiro, que nunca funcionou. E pregúntolle, a ver de onde vai sacar a auga para que funcione. Espero que non a saque da ría. Espero, porque a auga salobre, polo tanto non vale, Non se os ocorra tamén este tipo de inventos. Pero claro, cisternas, claro que sí, home. Levar ali unhas cisternas non lle leva nin 2.000 euros. De 15.000 a 2.000 xa forro dun plumazo todo o que me acaba de dicir vostede. E máis, e sobra. Da súa propia xestión, que é errónea. E non estamos de acordo.
Que nosotros temos que absternos por responsabilidade porque sabemos que todo isto ven dado e hai que cambialo, efectivamente. Iso fixémoslo na comisión e vámoslo facer agora no pleno. Pero non estamos en absoluto de acordo e témolo que explicar. E por qué? E o demais, mire, cada vez xa lle creo menos. Despois de publicar que a precipitación da Capela é igual que a de Cabanas, a min vostede xa non me ten nada máis que decir. Con iso, dixo nun pleno, quedou moi contento de dicilo, e non lle dixen nada, pero é que non lle creo xa nada máis. Porque iso é a maior burrada que se lle ocorre a calquera. Bueno, hai máis burradas, como a de Mazón, non? Pois bueno, por aí andan vostedes. Moitas grazas. Eu non lle dixen en ningún momento que, evidentemente, o grosso da factura sexa por alumeado público, porque eu tamén teño coñecemento de que unha bomba consume o equivalente a moitas bombillas. O cal non significa que non se poda actuar en dúas áreas, en paralelamente. A do alumeado público a temos todo claro, que é cambiar LED, e non está de máis. Naquel momento no que se sustituíu o alumeado público do Paseo Marítimo, é certo que eu non estaba aquí, sen embargo, incluso lembro algunhas noticias nos xornais nos cales facían as contas de en cantos anos amortizaba a obra co diñeiro aforrado. Xa lle digo que iso viña nos xornais, naquel momento eu tamén pois, o leín, e non penso que este de máis. Evidentemente, está mellor agora o paseo con as farolas do xeito do que están agora, que antes que pois, notábase unhas farolas pois, un pouco embellecidas, funcionaba unha de cada tres, en fin, penso que agora está moito mellor. Pero centrándonos no bombeo, xa lle dixen tamén que tamén preguntamos por un sistema, por ver que solucións pode ter, na cal, sen sustituir os bombeos, variando as revolucións por minuto que teñen os bombeos, afórrase na electricidade. Así que nos bombeos tamén estamos traballando. Eu podo, nalgúna comisión ou algo, explicar todo o que hemos pois, visto hasta agora e todo o que temos avanzado. E cando teñamos unha solución riba da mesa, pois aquí a traeremos para poder facelo. Pero, evidentemente, é certo, os bombeos son o que realmente máis consumen no seu momento. En canto ás cisternas no depósito da Pedra Couto, miren, non me deron cifras, pero sí que me dixeron que ian ser unhas cantas, e non penso que 2.000 euros chegasen para encher o depósito de Pedra do Couto e así probar a súa capacidade. E volvo a dicir, aínda co depósito de Pedra do Couto cheo, aínda quedaba por facerlle un certo mantemento a esas bombas, aínda que non funcionasen, pero un mantemento para que non se perdan. Co cal, aínda teríamos que facer unha cousa e máis a outra. Respondendo ao señor Varela, mire, bastante complexa é a realidade xa, como para andar en escenarios de que faría se non tivera o diñeiro. Estou nesta situación e nesta situación busco a solución. Se estivera noutra situación, buscaría a solución para a situación na que estivera. Coa situación actual e na que traballo. Non fago hipótesis. En canto para mellorar a eficiencia enerxética, eu penso que ya tamén lle respondín directamente. Tanto investigar métodos para que os bombeos saian máis baratos, como ver sistemas de alumeado LED que saian tamén máis baratos. O estudo tamén recolle o estudo da Deputación, tamén recolle certas cuestións nas que se pode facer, como axustar a potencia dos contadores, que xa estábamos niso, ou facer unha relación, o estudo fai unha relación pormenorizada na cal indica pois, que contador fai un gasto e demais. Tamén conta que certos, non sei se falolle de memoria, tenme que disculpar, penso que eran entre 3 ou 4 sistemas de acendido de alumeado que se puxeran os reloxos de tipo astronómico que eran aqueles que eran máis fiables que as fotocélulas. Neso tamén estamos para facelo. Así que, sí, seguimos intentando reducir tamén a electricidade. Evidentemente, son o primeiro. En ese sentido, lémbrolle que xa trasladei en diversas ocasións que deberíamos saber se no alumeado público íamos querer formar unha S
ou íamos querer manternos o alumeado e dispoñer. Di a documentación e preguntei varias veces para que cada grupo político manifestara cal dos dous camiños quería co alumeado público. No seu caso, aínda estou pendente de algunha resposta ou algunha indicación ou algo. O falaremos máis adiante se lles parece a vostedes, pero nese sentido xa fixen tamén algunha cuestión para que cada un dos partidos fixera as súas ideas, números ou pensamentos ao respecto. Vale. Procedemos á votación do punto número 1 do expediente de Perdón, modificación de crédito. unha cuestión. De... Bueno, o primeiro que está moi ben facer hipótesis, pero vostede está gobernando. Me parece moi responsable, que debería ser dun gobernante responsable, ter unha previsión. Se vostede está vendo que crece o consumo eléctrico, me parece responsable saber de onde van sacar os cartos para pagar. Eso por un lado. Por outro lado, fixo vostede a afirmación neste pleno, como lle dicía, que gastaron 180.000 euros en bombillas. Lle dicía, 180.000 euros en bombillas son 20.000 euros, o sea, 20.000 bombillas. Se non recordo mal, o estudo da FAEPAC falaba de 3.000 puntos de luz, é dicir, podrían cambiar 6 veces no ano todos os puntos de luz a iluminación LED. Quero que me aseguro aquí, vostede gastaron 180.000 euros en bombillas, porque se así, foron vítimas dunha fraude. Se lles cobraron 180.000 euros por un gasto en bombillas, pues fágano mirar, quero que me aclare iso. E con respecto ao estudo da FAEPAC, levan ano e medio estudando o que van a facer. Non se sentaron coa oposición, polo menos con nós, co BNG non se sentaron a poñer as dúas cuestións, as dúas fórmulas riba da mesa nunha comisión ou nun pleno, que é onde se falan as cousas, para ver que decidimos facer como concello. Nós, polo menos, non recibimos esa convocatoria. Non sei se o resto do grupo sí. Entón, bueno, gustaríame que me aclarase o das bombillas e esta cuestión. Non lle vou aclarar o das bombillas porque os cálculos feitos así de prisa correndo e saindo os números de onde non sei, pois non lle podo responder agora mesmo, vale? E a outro respecto, pois xa lle dixen que a marxe de unha comisión para tratar este asunto, cada grupo político pode tamén ir achegando as súas ideas para xa telas como proposta ou unha presentación ou un borrador de cara á comisión. Existen máis alá das comisións e dos plenos tamén formas de ir presentando algo, porque senón estamos con 20 comisións para tratar un asunto. Non, estou de acordo, pero é que ata agora vostede non nos deu nada en que basearnos. Ben, ten vostede acceso no expediente en xestión ao estudo completo da Deputación. É a mesma documentación que teño. Procedemos á votación. Votos a favor do expediente de modificación de crédito 44/2024. Votos en contra. Abstencións. Ben, visto este punto, pasamos ao número 2, que é o expediente de modificación de crédito 46/2024, na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería. Informa a secretaria. A Comisión Informativa Especial de Contas, en sesión extraordinaria celebrada o día 7 de novembro de 2024, no punto da orde do día referente ao expediente de modificación de créditos número 46 de 2024, na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería, dictaminou favorablemente con 3 votos a favor dos representantes do Partido Popular, un voto en contra dos representantes do BNG e 3 abstencións dos representantes do PSDG, PSOE e Grupo Mixto, ditame que se lee literalmente. Visto o expediente relativo á aprobación do expediente de modificación de créditos número 46 de 2024, do orzamento en vigor na modalidade de suplemento de crédito con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que consta de providencia da Alcaldía, memoria da Alcaldía e informe de secretario de intervención, visto que da liquidación do orzamento do Concello para o exercicio económico de 2023 se ofrece un remanente de tesourería positivo actual de 216.344,46 euros de acordo aos datos que constan no programa contable a esta data, visto que as contías consignadas no orzamento de 2024, prorrogado de 2023, resultan insuficientes para atender o gasto corrente e investimentos que a continuación se relacionan, incremento da partida destinada á área de gasto de seguridade cidadá, á área de gasto de urbanismo, a área de gasto de saneamento e abastecemento, de recollida de lixo, de alumeado público, servizos sociais comunitarios, área de gasto de educación, área de gasto de escola laica, incremento das partidas destinadas ás actividades deportivas e gastos diversos na área de deportes, os programas de servicios sociais, a área de órganos de goberno e a área de gasto da administración xeral. Os gastos propostos teñen carácter específico determinado por canto afectan a fins concretos e non se considera posible demorar o gasto de exercicios futuros aos efectos de poder facer efectivo o cumprimento das obrigas contraídas no presente exercicio.
Dado que no orzamento para o exercicio 2024 non existe crédito suficiente para acometer o gasto cuxa cobertura se pretende, estaríamos ante unha modificación orzamentaria baixo a modalidade de suplemento de crédito coas finalidades propostas. O importe total da modificación proposta ascende a cantidade de 216.344,46. Todo iso coas finalidades expostas. Visto que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable e que procede a súa aprobación inicial polo Pleno, de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e no artigo 22.2e da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, propoñe o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 46/2024 na modalidade de suplemento de crédito por un importe global de 216.344,46 euros que se financia con cargo a remanente de tesourería para gastos xerais que se acredita no expediente conforme o detalle de partidas que se axuntan. Segundo, de conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, procede a exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncio no BOP. Terceiro, o expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobado no caso que durante o referido período de exposición pública non se presenten reclamacións. Ben, novamente quenda de intervención, señor Ladra. Muy buenas de nuevo. Bueno, pues al igual que en el punto anterior, esto pues refleja pues la falta de presupuestos municipales de este gobierno, que al final entre estas dos modificaciones son más de 350.000 euros, que se incrementa las partidas para gastos corrientes, básicamente. Yo me pregunto, y se lo traslado a usted, en el momento que se le acabe estas flautas que suenan de vez en cuando como incrementos incrementos de partidas que vienen del Estado, o que se le acabe el remanente, ¿qué va a hacer? Porque el remanente llegará a un punto que se termine y que deje de sonar la flauta a base de incrementos de dinero que puedan venir de otras administraciones, tendrá que tener un plan. Es decir, se está viendo que sus presupuestos son inútiles, es decir, los que están ahora mismo no sirven para la gestión correcta del municipio que usted está gestionando. No sé si están gastando por encima de sus posibilidades o no lo sé. Es decir, esa parte me encantaría que nos lo explicara, ¿no? Pero está claro que ahora mismo está teniendo suerte, pero sí que es verdad que se le va a acabar la suerte. Entonces, ¿qué va a hacer? ¿Cuál es su plan para el 2025? Porque desde luego, si continúa con el mismo plan que está teniendo actualmente, desde luego no vamos bien encaminados. Ya se lo digo, porque dentro de poco pues el remanente se terminará y otras ayudas externas también igual no vienen. Está bien lo que estaban diciendo mis compañeros de oposición, es decir, cuáles son las medidas concretas para reducir pues, los gastos en energía eléctrica, reducir más todavía pues, el gasto corriente o cómo tiene previsto el Concello incrementar sus ingresos. Es decir, me imagino, es decir, nos gustaría por parte del Partido Socialista saber cuál es el plan del gobierno municipal, si es que lo tiene. Y hasta cierto punto, pues hasta empezamos a dudar de que lo tenga. Cuando no es capaz ni de negociar unos presupuestos, ni con ninguno de los tres grupos de la oposición, igual es que no es capaz de llegar a tomar decisiones importantes para el buen funcionamiento de este Concello. Desde luego, estar a golpe de talonario, de tirar del remanente para cubrir gastos corrientes, no es lo normal. De manera tan sistemática, porque al final, desde que usted entró en el gobierno, ha tirado en incontables ocasiones del remanente para cubrir gastos corrientes. Hace falta eficiencia en este Concello y, desde luego, está demostrando que usted no la es. Señor Varela. Muchas gracias. A vostede non lle gustan as hipótesis, pero a min tamén me gusta mirar ao futuro, como ben dicía tamén o compañeiro do Partido Socialista, porque no 2025 ven nos o sablazo de Sogama, tamén, a subida de Sogama do Partido Popular, que nos vai dar tamén un golpe importante nas contas municipais, que tamén estaría ben saber como teñen pensado paliar ese gasto.
Neste punto, pois vai un pouco máis na mesma línea que o punto anterior, e aquí hai tres cuestións fundamentais. A primeira, a falta de planificación orzamentaria. O uso remanente para cubrir gastos esenciais como a seguridade cidadá, como saneamento, como servizos sociais, mantementos básicos de ascensores ou actividades culturais indica que hai unha completa falta de planificación orzamentaria por parte deste goberno. A segunda cuestión é o impacto no futuro do remanente. Como todo mundo sabe, o remanente é un recurso limitado, un aforro, e a súa utilización para gastos correntes reduce a capacidade do Concello para afrontar necesidades imprevistas ou investimentos de maior envergadura. Gastar remanente para gastos correntes e trasladado ao que sería unha economía familiar sería a gastar moito máis do que se ten. E iso que están facendo vostedes. Están gastando moito máis do que teñen. En concreto aquí, 200.000 euros, que se suman aos 140.000 do punto que aprobaron no punto anterior deste pleno. 340.000 euros. E por último, está unha cuestión de prioridades, porque ese remanente é, como xa dixen, para resolver imprevistos. Vímolo e puxen exemplo outro día na comisión, o exemplo da Dana en Valencia. É un imprevisto. É algo imprevisto e que vai supor gastos a eses concellos afectados e que, polo tanto, van ter que tirar dos aforros que teñen. Aquí, os seus imprevistos son gastos correntes. Gastos correntes, como aparecen aquí neste punto, como a publicidade. A publicidade pagámola con remanente de tesourería. Non sei, para nós non é unha cuestión de vida ou morte. Cuestións como actividades lúdicas tampouco son unha cuestión de vida ou morte. E vostedes están usando este remanente, este aforro do Concello de Cabanas para este tipo de gastos. Por todo iso, porque nós desde o BNG non imos ser cómplices de como vostede valeira as contas do noso Concello, imos votar en contra. Señor Pérez Sardiña. Ben, neste segundo punto, pois temos tamén, para que entenda todo o mundo, unha incorporación de cartos que nunha casa pois estarían guardados na hucha. Aquí chámaselle remanente, pero en realidade isto chámase romper a hucha e baileirala. Xa non é a primeira vez que fan, xa ven de maneira reiterada pois utilizando este recurso, pouco lle queda da hucha que recolleu. Di que non hai cartos, é a súa expresión favorita, pero despois aparecen cartos para cousas que a nós nos sorprenden. Agardamos que o anuncio que ten que facer con Gadis polo amaño dali do aparcamento do 8 non vai tamén ao remanente. Pagarlle un anuncio publicitario ao Gadis non creo que debe de ser unha das funcións do Concello de Cabanas e agardo que non nos lo cole por aquí, aclárenos a ver como é. Porque isto de publicidade e propaganda tamén me gustaría saber como se gasta iso. Seguridade cidadá. O coche da policía local non ten máis cartos para repostar, para facer gasoil. Entón, tiramos da hucha. Tamén en urbanismo, a partir da reparación de maquinaria, de verdade, pode este Concello soportar un nivel de rotura da maquinaria no ritmo no que está tendo? Gastando máis cartos dos que hai previstos, bastantes máis, e non licitando ese servizo. Porque, ao final, eu creo que estamos perdendo moitos cartos e moitas reparacións porque non hai un mantemento adecuado da maquinaria. E aquí, cartos para mantemento non vexo. Vexo para reparación. Porque pon reparación de maquinaria, ferramentas, vestiario, produtos de limpeza, SEO, suministro de repostos a ferramentas e primos de seguro ata fin do exercicio. Por lo tanto, de mantemento, a maquinaria para que non rompa hai que mantela. E aquí van directamente ao taller. Non, tal, rompeu. Como está o mantemento? Non se sabe. Aquí, 0 euros para mantemento.
Eu entendo que sería o lóxico facer unha licitación, ter polo menos polos niveis económicos que se está levando a cabo, habería que licitar ese servizo. E que xa non fose só de reparación, senón que tamén fose de mantemento. Pero sigan gastando, como gastan nos bombeos. Incremento de partidas tamén destinadas a saneamento e abastecemento. Para mantemento, bueno, neste caso son mantemento de infraestructuras e bens naturais. Non sei que obra concretamente se refire esta modificación, pero gustaríanos que nos lo aclarase. O recolle de lixo xa nos aclarou na comisión que era unha cuestión, bueno, eran 46.000 euros relativos a Sogama, non? Ou algo así, que xa nos ven este ano. Polo que entendín, o mellor entendín mal, foi o que anotei. Pero son cartos que van directamente a Sogama. Alumeado público. Tamén, efectivamente, servizos e administracións, reparacións de alumeado público. Reparacións reiteradas de alumeado público que se están facendo a marxe do contrato de mantemento, que está caducado e que, como dixo antes, pois está pendente de non sei que reunión, dunha decisión. Bueno, pois veremos. Pero isto non pode seguir así. Isto é un gasto xa non só en enerxía eléctrica, senón que é un gasto en mantemento que se facemos un análise dese gasto corrente está saído por todos os lados. É dicir, aquí non hai ningún tipo de... como quen tira a casa pola ventá. Non se dá mantido que se ten. E por iso pasan os apagóns de, por exemplo, pues todo o camiño de Funfría, non? Que houve no día de onte. Tamén despois hai un incremento das partidas destinadas a servizos sociais comunitarios, con concretamente o problema que debatemos na comisión de que contrataron unha empresa para prestar o servicio de axuda no fogar, pero eu teño noticias de que hai xente que ten solicitado ou intentou solicitar o servizo e non recibiron atención de axuda no fogar no Concello. Entón está gastando todo o que poidan gastar neste momento, porque a empresa incrementou os custos, evidentemente, no que non deben. E todo foi por un erro de xestión, evidentemente, súa. Ademais, as áreas, bueno, no tema de, bueno, servizos e administracións tamén do CEIP Ladia Mariño, que este é o colexio, isto sí que se pode entender como algo efectivamente extraordinario, por un motivo que pode estar xustificado, iso entendemos que sí, pero as outras que son todas previsibles, a que levo explicado, pero bueno, ata baixou a gasolina, o combustible, non sei. Da escola laica, pois, sempre hai gastos da escola laica, reparación da cuarta fase do edificio da escola laica, hai que pagar esa última certificación. Cando pararán de reparar a escola laica? E despois, gastos da área de deportes, neste caso, unha factura que apareceu do ano 2021, que non entendemos como pode aparecer esta factura agora, xa lles dixen que era porque non miraban o rexistro, que é o máis habitual, evidentemente. Non miran o de 2024, non miran o rexistro de 2024, van mirar o de 2021, era boba. E tamén, bueno, seguros de actividades deportivas, algo básico, un seguro de actividade deportiva que haxa que modificalo agora, non sei, xa debería estar previsto a principio de ano, pero bueno. Actividades deportivas organizadas polo Concello, supoño que algunha cousa destas que se ocorreu facer así de última hora. Reparacións do pabillón de Lavandeira, o pabillón de Lavandeira outro desastre, xa vimos aí o que fixeron, non sei, agora haberá que reparalo máis, non? Porque despois da fieiteira que fixo a anterior empresa, coa foto dos novos vestiarios, creo que non se tapa todo o anterior, non? A execución do orzamento tamén, bueno, necesidade de incremento destas partidas, tal, vale. Servicios sociais iden de lienzo, bueno, merced da escola envellecemento activo, isto xa ten que estar previsto a principio de ano, debería, non entendemos a que ven agora a final de ano con esta modificación, sinceramente.
Incremento das partidas destinadas á área de órganos de goberno, claro, non existe crédito adecuado e suficiente para facer fronte a asistencias a órganos colexiados ata o fin do exercicio. Vai, home. Aí atrás tamén había que pagar os órganos, bueno, había que pagar os salarios, os seus salarios tamén, non? Entón, unha vai nunha modificación, a outra vai noutra modificación e vamos á hucha para pagarnos as asistencias. Que, por certo, ainda non modificaron a Xunta de Delegados, que segue en vigor nas bases de execución do orzamento, a pesar de que hai unha sentencia que anulou iso, que lle fan tanto caso como a nada, evidentemente. Despois tamén, bueno, que son as gastos da Administración Xeral, que, bueno, algúns poden incrementar, outros non, pero, a ver, combustible e carburantes, non nos acaba de decir que aforraron cartos no combustible e carburantes da calefacción. Eu, aquí, de repente, atopaste con que, non, é que hai que subir a partida, pero entón, que pasa? Se hai que subir a partida, porque antes nos dixo que conseguiron un aforro. Non o entendo. Que, por certo, no seu orzamento, no orzamento que presentou no mes de maio, non entendemos porque hai un incremento no custo de calefacción, os carburantes de calefacción, no consumo de carburantes. Non o entendemos. E vostede nos vende que sí que tivo un aforro. Ou hai cousas que non entendo o seu goberno, pero bueno, son contradicións que se van atopando así un pouco indo polo miúdo, non? Que queda moi ben o discurso por arriba, pero despois vamos á realidade e pasan outras cousas. Claro, publicidade e propaganda, que era o que me pensaba. Despois a plataforma de ex público, que pois bastante custosa neste caso. Que tamén debería de estar previsto a principio de ano. Se hai un incremento nos gastos da plataforma, pois isto sábese antes, creo eu. Deberíase de saber antes, pero que veñen a final de ano, no mes de novembro, con unha modificación do orzamento desta envergadura, que entre unhas cousas e outras achégase case non, achégase non, é o 10% do orzamento, o 10% de gastos correntes. En ningún caso podemos falar de investimentos para mellorar a iluminación, de investimentos para mellorar o saneamento, o abastecemento, de investimentos para reparar os camiños, porque é cero aquí. Os camiños están feitos un desastre, xa lo dixen na comisión tamén. Xa me dirá. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. A ver, imos por partes. Nas súas intervencións, un dos denominadores comuns que eu vexo é pois esa falta de previsión á que fan referencia pois con esta modificación orzamentaria. Se nos retraemos un pouco no tempo e viaxamos ao pasado, eu lembro que os orzamentos que trouxemos aquí para aprobar para o 2024 precisamente traían unha suba importante das partidas destinadas á electricidade. E, de feito, unha das cousas que, se non lembro mal, o señor Ladra esgrimiu na súa intervención para votar en contra eses orzamentos era que sacábase de certas partidas nas que nos veíamos que había crédito de sobra, que sobraba crédito, se diminuían crédito nesas partidas para destinalo á suba de electricidade. Polo tanto, no orzamento que presentamos en 2024, xa sabíamos que ia haber un aumento do custo de electricidade. E por eso tamén, na miña intervención naquel pleno, expliquei que tiñamos que destinar máis cartos á electricidade. E, evidentemente, eses cartos teñen que sair de algún sitio. Algún sitio, como poden ser partidas de distinto ámbito, xa foran dun epígrafe ou de outro epígrafe, que o que facían era que, vendo a dotación de diñeiro desas partidas, pois non se gastaba todo o crédito nos últimos anos. E, por tanto, intentábamos axustar ese crédito non para prestar menos servicios, senón para coller o sobrante de cada ano e leválo aos epígrafes das facturas de electricidade. Co cal, cando falan desa falta de previsión, eu non a comparto. E non a comparto porque sabíamos dende o principio que os custos de electricidade ían ser estes.
Se hoxe estamos aquí facendo esta modificación é precisamente porque as partidas de electricidade, como ben expliquei no primeiro punto do pleno de hoxe, requerían de descartos, saian dun sitio ou saian de outro, a marxe das medidas para consideralo. Respondendo o asunto da calefacción que vostede pregunta, señor Pesardiña, evidentemente, a pesar de conseguir un aforro, o aforro é importante, é moi valorado polo menos pola nosa parte, pero aínda así, a primeiros de ano non se sabía canto podía ser o aforro, ni en que consideración, e polo tanto dotase a partida dun pouco máis de diñeiro. Respecto ao mantemento do trator, eu estou completamente de acordo. Miren, vostedes saben cantos anos ten o trator, en que estado está, despois de tantos anos sendo usado, a veces a doble turno pola mañá e pola tarde. Estou completamente de acordo. E sae caro. E, de feito, o trator pois, pasa moitos días no taller facendo reparacións e iso é motivo de moitas veces de certos retrasos nos traballos que ten que facer. Son plenamente consciente. A min tampouco me gusta pagar esta cantidad de diñeiro en arranxos. Pero o mantemento do trator, a día de hoxe, non é malo. Ten, evidentemente, ITV, seguros, cambios de filtro de aceites, o ten ao día, evidentemente. Eso non significa que non sexa un trator pois, con moitos kilómetros e moitas horas de traballo encima, e iso acusa a infraestructura. Con respecto ao anuncio do Gadis, xa lle respondo que non. O Concello de Cabanas non lle paga a Gadisa ningún tipo de publicidade. De feito, poderemos amosar que será Gadis quen pague o equivalente ao seu cartel para poñelo. Serán eles quen o paguen. De acordo? E logo, falando do remanente, que vostede pois, facía tamén unha remisión de si, os remanentes son os aforros das familias, por así decilo, tamén aquí ocorre outra cousa. É dicir, cando un non gasta diñeiro nalgúnas partidas do orzamento, este vai para remanente. Falaba vostede do SAF. O SAF, pois, como xa falamos na comisión, tivemos que contratar unha empresa para cubrir as vacacións e os días de asuntos propios do persoal do SAF. Ese diñeiro sae dunha partida. Mentres que se contratásemos a unha persoa que sustituíse na bolsa de emprego que tiñamos, saría da partida de persoal. Ao ser unha empresa, gastas o diñeiro dunha partida, pero queda diñeiro noutra partida. E que pasa ao final de ano? Que ese diñeiro volve ao remanente. Co cal o remanente, ademais de gastarse, que eu non o dubido e non o poño en duda, tamén créase cando quedan diñeiros sen gastar nalgúnas partidas. E, polo tanto, pois sí, haberá certas cousas que haberá que axustar, eu non o dubido, pero eso non quita que non tivésemos xa ben claro cal ia ser esa situación. Claro, a primeiros de ano non é posible, pero nin por nós nin por ninguén, saber se no SAF ou na bolsa de emprego do SAF ian aceptar algún dos membros para facer unha sustitución ou se pola contra ninguén aceptou e tivemos que chamar a unha empresa. Ese tipo de cousas tampouco se saben ao principio do ano, por moito que un intente planificalas. E, neste sentido, pois, o que lles trato de decir é que as partidas de certas ou do orzamento, ao final, o que van facer ou que están dotadas é dunha cantidad de diñeiro pois que no 2024 nos orzamentos que eu trouxen estaban maioritariamente previstas. Agora ben, é moi complicado, hai que tomar certas decisións porque para dotar de diñeiro as partidas de electricidade había que sacalas de algún outro lado. E esa foi a parte máis complicada. Señor Ladra, desexa adiante. Bueno, no respondió a las preguntas que le realicé, es decir, ¿cuáles son sus previsiones para el año que viene? Es decir, ¿qué tiene previsto para solucionar todos estos problemas de ajustes económicos del presupuesto? Es decir,
de dónde va a sacar los recursos suficientes para cubrir todos los gastos que se están incrementando, porque evidentemente pues, los presupuestos son los que son, y cuando a final de año tiene que hacer una modificación de 350.000 euros es porque falta dinero. Entonces, ¿qué va a hacer el gobierno municipal para solventar este problema? Porque realmente pues, es un problema. Es un problema que entre falta de liquidez y mala gestión, pues al final se va a agravar. Por nuestra parte, el Partido Socialista se va a abstener porque evidentemente pues muchos de estos gastos ya están en marcha, es decir, hay que realizar pagos, por lo cual no vamos a entorpecer el buen funcionamiento de este concello, ¿no? Por responsabilidad vamos a votar a favor, pero evidentemente tiene que tomar medidas este gobierno porque esto es insostenible. Señor Pérez Sardilla. Sí. Agardamos que a este remanente non vayan os gastos extraordinarios de 6.000 euros e pico que o cesionario precarista se responsabiliza a realizar nel na parcela as súas expensas as obras que fosen necesarias para o seu uso a conservación, que é o único documento que temos agora mesmo en riba da mesa do que estamos informados por parte da alcaldía, porque nos retirou o acceso ao expediente. Como foi habitualmente, claro, porque parece que os concelleiros de repente perdemos o acceso aos expedientes por arte de vir libre bloque. Pero ademais aquí di que el cesionario se compromete a señalizar con un cartel de señalización de entrada al aparcamiento con la forma, configuración y contenido que se señala al final del presente documento. Este documento está firmado polo señor... A ver, cesionario... Está firmado polo señor Roberto Tojeiro e polo señor Fernando Couce, non? Entón, son eles os que van facer todas as obras. Entendo. Gadis tiña que pagar as obras que fixo ali. Pregunto, sí, sí. Bueno, despois se quere responda. Pero o cesionario é o que fai as obras e vostede asinou un decreto no que gasta 6.000 euros no acondicionamento da finca. Estou sorprendido. Estou sorprendido. Aquí firmaron claramente o cesionario se responsabiliza de los deterioros de la finca y se obliga a realizar en ella a sus expensas las obras que fueren necesarias para su uso y conservación. Se prevé cualquier tipo de obra o construcción, el cesionario se compromete a señalizar efectivamente o cartel. Pero eu teño que preguntar porque eu vin un decreto no que o Concello acondiciona a parcela. E cando teñen un punto dentro dese convenio, que aínda está en vigor ata este mes de novembro, entendo, ali houve unha actuación, entendo, e a min é que me acaba de deixar absolutamente descolocado. Porque eu presupoño que debe de haber outro acordo ou debe de haber outra cousa, porque polo que pon aquí, o cesionario precarista é Tojeiro. Eu non podo entender como o señor alcalde firma un decreto para amañar aquela parcela. É que non o entendo. Por iso lle dixen, xogando, vai pagar o Concello tamén o cartel? E négamo, claro, négamo, efectivamente. Así está no apartado 7º de obras. É o cesionario quen ten que facer todo iso. Segundo o que vostede firmou de puño e letra. E, bueno, esa é outra película, pero, bueno, xa sabemos que Gadis aquí ten outro tratamento diferente ao das asociacións. Xo sabemos. De verdade, agardo que estas 6.000 euros que vostede asinou de gastar, porque pide un presuposto, ali estiveron e todo iso, agardo que nos dé unha explicación conveniente no pleno de todo isto, porque non o entendemos, non o entendemos. E como tampouco podemos entender algúns gastos que van aquí como xa lle explicamos.
que xa tiñan que estar previstos comezo de ano. Se imos efectivamente o gasto de de calefacción, claro, efectivamente. Gasto de calefacción, vostede prevía un incremento dese gasto de calefacción, como xa lle dixen. Non me refiren ao gasto de iluminación pública, porque tamén, efectivamente, había un incremento, pero non eran os 240.000 euros, era menos. E no seu momento, cando fixo o orzamento, era menos, agora xa máis, pero daquela xa, cando fixo a previsión de calefacción, xa incrementou. E a veces está nos dicindo aquí no pleno, tomándonos o pelo, evidentemente, de que forren en calefacción. Non o entendemos. De verdade, entender o seu goberno hai que estar moi estudiado para facer iso un seguimento e atopar absolutamente todas as trileadas que fan, porque son moitas, Son moitas. Mire, porque aquí hai cuestións nesta modificación que son moi necesarias. Se non, votámonos directamente en contra. De verdade. É modificar o orzamento e non modificar as bases de execución e eliminar a xunta de delegados, me parece absurdo, que aínda están esperando a facer unha. Nada máis. Moitas grazas. Debe de haber unha confusión. Eu estaba referíndome completamente ao anuncio do Gadis, que era polo que vostede estaba preguntando. Eu lle estaba preguntando, ou respondendo, perdón, polo anuncio do Gadis, no cal lle indico que o Concello de Cabanas pagará a parte ou o cartel que di estacionamento gratuito para que se poida aparcar. Non lle vai pagar nin a Gadis, nin tampouco a ningunha empresa, ningún tipo de publicidade que eles quixeran poñer en todo caso. Eso é o que eu lle estaba respondendo. Eso é a resposta feita. Gustaríame tamén aclarar que no Concello de Cabanas, non falta liquidez. A tesorería está saneada con alrededor dun 1 millón de euros, vale? E neste sentido, acabando de responder o señor Ladra, pois haberá que ver as situacións no futuro e haberá que ver con que ferramentas un conta, con que ferramentas un non conta. Non lle podo dar unha resposta tan complexa agora mesmo sen ter todos os factores. O que si lle podo adiantar é que, evidentemente, pois, como foron vostedes discurrindo as distintas partidas de gastos que tiñamos que dotar agora, pois evidentemente, pois sí, hai algunhas como a do trator, que xa falamos dela. Hai outras, por exemplo, como a que di o señor Pérez Sardiña con respecto ao rexistro de 2021. Pois mire, eu no ano 2021 pois non vou a mirar o rexistro todos os días a ver que meteron en 2021. Neste caso, o di vostede porque hai unha factura sen pagar do ano 2021. Ben, chega, pois non me gusta, pero se paga e xa está. É o que temos que facer. E con respecto á escola laica, que tamén preguntaba vostede cando íamos deixar de facer obras na escola laica, miren, non fixemos máis obras na escola laica. Esta é a certificación da obra da cuarta fase, correspondente a un tempo anterior ao noso goberno polas obras que ali se levaron na escola laica. Ven agora a certificación? Bueno, pois ven agora e a pagamos agora. Sen máis, non se están a realizar neste caso máis obras nese edificio. De acordo? Imos proceder, polo tanto, á votación do expediente de modificación de crédito 46/2024. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben. Pasamos, polo tanto, ao terceiro e derradeiro punto do pleno da orde do día, que é o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 3/2024. Informa a secretaria. A Comisión Informativa Especial de Contas, en sesión extraordinaria celebrada o día 7 de novembro de 2024, no punto da orde do día referente a expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 3/2024, ditaminou favorablemente con 5 votos a favor dos representantes do Partido Popular e PSDG-PSOE, ningún voto en contra e 2 abstencións dos representantes do BNG e Grupo Mixto, o dictame que se lê literalmente.
A vista das obrigas económicas existentes derivadas de operacións reivindicadas en exercicios anteriores e presentadas no rexistro de facturas no exercicio 2024 que se atopan pendentes de pago e imputación orzamentaria, que son as que a continuación se relacionan, visto que quedou acreditado que a obriga económica pendente se considera indebidamente adquirida por concorrer a algún dos supostos que recolle o Tribunal de Contas na súa clasificación de obrigas indebidamente adquiridas, visto o informe de fiscalización con reparo suspensivo número 15/2024 emitido no seu do expediente número 1489/2024 polo órgano de control interno local, de conformidade co previsto no artigo 62 do Real Decreto 500.990, esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, proceder ao levantamento do reparo interposto pola intervención municipal, toda vez que as facturas arriba relacionadas refírense a servizos e ou obrigas que foron prestados e que son débedas vencidas, líquidas e exixibles e co objetivo de evitar o enriquecemento inxusto da administración. Segundo, aprobar, a vista dos informes emitidos anteriormente, a liquidación das cantidades a satisfacer derivadas das prestacións que a continuación se indican pertencentes a exercicios anteriores por considerar que existen razóns de interese público que aconsellan non acudir á vía da revisión de oficio polos graves prexuízos que iso podría ocasionar para os administrados ou terceiros que actúan de boa fe. Ademais, esta decisión ven motivada tamén na circunstancia de que a liquidación das prestacións polas cantidades recollidas nas facturas que se pretenden recoñecer é presumiblemente menor que a indemnización que resultaría da declaración de nulidade tras a tramitación da revisión de oficio. Terceiro, aprobar o recoñecemento extrajudicial dos ditos créditos correspondentes a exercicios anteriores e aplicar os créditos con cargo a referidas aplicacións orzamentarias do orzamento correspondente ao exercicio 2020. Quenda de intervención, señor Ladra. Bueno, en este punto no vamos a poner ningún tipo de objeción. Son facturas que están pendientes de pago que entran ahora para realizar su reconocimiento. Así que nos vamos a votar a favor. Alguén máis? Ninguén máis? Ben, pola nosa parte, pois o mesmo. É un recoñecemento extrajudicial de créditos, de facturas de anterioridade de outros exercicios ou de outros anos. Entendemos evidentemente que debemos afrontar o seu pago porque o non facelo pois perxudicaría enormemente o desenvolvemento do Concello de Cabanas e incurriríamos en máis gastos neste sentido. Polo tanto, pois procedemos tamén a votar a favor. Procedemos a votación ou desexa adiante, señor Pérez Sardiña? Sí, pola nosa parte tamén imos absternos, porque aquí evidentemente hai algunhas empresas de cabanas que tamén están pendentes de cobrar este diñeiro que non é só dunha factura do ano 2021, tamén son do goberno do Partido Popular. Simplemente pois reiterar o que xa dixemos na comisión, que moitas destas facturas que non se pagan, que non se están pagando os empresarios, que os autónomos deste concello, ten que ver con contratacións verbais prohibidas pola Lei de Contratos das Administracións Públicas, traballos non previstos, sen dotación orzamentaria, nalgúns casos, repetindo erros de anos anteriores, como é habitual. Entón, iso sí que queríamos manifestar, deixar claro que non estamos de acordo con ese tipo de actuacións. Esas actuacións pouco responsables despois teñen consecuencias e non se pagan as cousas cando se deberían, moito menos cando agora mesmo estamos a final de ano e non entendemos como non se trouxo antes. Debe ser porque, efectivamente, non miran os rexistros de 2021, pero tampouco miran nin o de 2023, nin o de 2024, porque as queixas dos veciños de que meten queixas por rexistro e non son contestadas son as de sempre. Entonces, xa sabemos que vostedes non contestan, dificilmente van a mirar os rexistros, ni moito menos. Nada máis. Moitas grazas. Nese sentido, pois, eu lle informo que o rexistro o miro todos os días. Moitas veces as respostas pois, non son por escrito, moitas veces hai un tema ou algunha queixa que gustame tratar en profundidade coa persoa ou chamo a esa persoa ou intento tamén buscar a veces unha resposta que a veces é un asunto no que pola súa complexidade non se lle pode responder no momento e require dun estudo en profundidade, pero sí, evidentemente, iso se revisa e téntase responder a todos os veciños, a igual que o valedor do pobo, o cal tamén se lle intenta responder a todo, de acordo? Procedemos, polo tanto, a votación do mesmo. Votos a favor da aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 3/2024.
Abstencións? En contra? Ningún. Ben, pois queda polo tanto aprobado este punto e polo tanto, sendo o derradeiro punto, queda finalizado o pleno. Moitas grazas a todos pola súa asistencia.